A seca golpea de cheo o tecido empresarial galego. Nesta láctea de Teixeiro, a falta de auga obrigalles a manter a produción a golpe de camións cisterna. Fíxense, chegan uns 70 cada día. Esta solución de emerxencia pode non ser suficiente porque se as cousas non melloran, a empresa se advirte que estará abocada a deixar de recoller o leite a centos de gandeiros. Que tal, boas tardes? A esa seca súmase outra xornada de altas temperaturas con alertas vermellas por calor activas nas provincias de Ourense e de Pontevedra. Tamén se vixían os incendios, hai unha fronteira zamorana que leva días activo e que cruzou tamén a Portugal. Galicia suma 42 mortes por afogamento este ano e os socorristas denuncian que moitos bañistas desoen as súas indicacións. Temos os profesionais máis preparados do Estado. A normativa galega exixelles formación específica e unha inscripción no rexistro profesional. Hoxe van coñecer a Zigzag, que é un veciño de Malpica, un auténtico heroe. Xunto cun policía local da vila, salvaron a vida dunha muller, reanimárona durante máis dunha hora. Paz está ben. Alucinante, porque a verdade que estaba moi bon. Foi unha parada moi larga, tardaron moito en recuperala, quero dicir, desde que se desmayou empezamos nós hasta que o cero lle recuperou o pulso, eso pasou máis dunha hora, Agrávase a crise humanitaria en Ceuta. O goberno da cidade autónoma lanzalle un ultimato ao executivo. Van acudir á xustiza se non chegan solucións. Hoxe estivo en Ceuta a ministra de Migracións, a que recibiron con apupos, como ocorría onte coa de Sanidade. Sánchez presidiu unha reunión telemática para analizar a situación. Galicia trae cada vez máis turistas, non só anónimos, entre os que elixen a nosa comunidade para descansar este verán, está o seleccionador Luís de la Fuente. Despois de gañar o Mundial, deixouse ver por distintos puntos da Costa da Morte, como Fisterra, Dumbría ou Carnota. 8 anos máis tarde, Riazor acolle un partido de primeira división. O Deportivo estreas esta noite na Liga co Elxe. Primeiro partido do campeonato con diferenzas entre un sector da afección e a entidade, aínda con fichases por facer. E comezamos a semana con moita calor, pero a partir do mércores comezará a refrescar. Desta hora, en moitas zonas do sur están en aviso por temperaturas que poden superar os 35 graus. No norte, o vento do nordés arrefría os termómetros. Os servizos de vixilancia do monte están moi pendentes do concello ourensán da Mezquita. Ali están en alerta por un incendio forestal que comezou en Zamora, pero que xa cruzou tamén a Portugal e que obrigou mesmo a cortar unha estrada en territorio galego. Xavier, estrada que nestes momentos xa está aberta. Sí, é a estrada OU905 na zona entre Castromil e Ermisende, que tiveron que cortar para que os servizos de emerxencias puderan facilitar o seu paso por esta zona, sobre todo para todos os seus labores. Ademais, a evolución é favorable, xa baixou o nivel de gravidade ao nivel 1, tanto nesta zona como na zona de Portugal, e parece que os servizos de vigilancia están facendo os seus labores só para manter a premeditación e tamén para que non se reactive. Os veciños que estaban nesta zona desaloxados xa puideron volver tamén aos seus fogares. Ese lume de Ermisende en Zamora cruzaba, xa lle lo dicía antes, a Portugal. No norte do país veciño hai 3 incendios forestais activos, uns 800 efectivos traballan para sufocalos. Brais. Efectivamente, nestes intres no norte de Portugal hai máis dunha dúcia de focos declarados, pero 4 deles preocupan especialmente e concentran a meirande parte dos esforzos dos bombeiros. Comezando polo incendio que chegou dende Zamora no distrito de Bragança, o lume está en fase de resolución, pero baixo vigilancia activa de 200 bombeiros. Preocupan moito máis outro foco declarado onte a tarde en Ponte de Lima e, sobre todo, o que arde dende o sábado en Torre de Moncorvo, na rexión do Douro, e que combaten 350 bombeiros e 6 medios aéreos nestes momentos. E pendentes tamén do incendio que comezou esta noite en Boticas, en Vilarreal. En xeral, a semana comeza con moita presión para os bombeiros portugueses, pero témese que poida ir a peor nas próximas 48 horas debido á previsión de altas temperaturas de ata 42 graus e posibles tormentas eléctricas.
Aquí en Galicia ainda non se deron por extinguidos 2 incendios, en todo caso si están controlados. Un afecta a parroquia de Lesende, en Lousame, queimou unhas 30 hectáreas. Na provincia de Ourense está controlado o lume de Ríos. Antes mesmo de que os incendios se dean por extinguidos, actívanse xa as investigacións para aclarar as causas e detectar os incendiarios. Nalgúns casos, esas pescudas mestúranse con sospeitas veciñais que non se acaban de confirmar. É o que ocorre no concello ourensán dos Ríos, segundo denuncia a súa alcaldesa. Estes lumes que hai por esta zona normalmente sempre son causados por a mesma persoa, sabemos quen é, pero é imposible demostralo. E os veciños están fartos dos incendios forestais de cada verán. Esperemos que non volva a reproducirse este tema. Se o mete que era o pueblo, ardiría o pueblo. Pero hai un problema. Se non se pilla directamente é casi imposible demostralo. E esa é a clave, colle os incendiarios na Allada. Ocorreu este mesmo verán en Ordes. Tras varios incendios no núcleo de Cestaños, a Garda Civil comezou a vixilar a zona e acabaron por deter un veciño no momento en que prendía varios focos. Comisáronlle un recipiente con combustible e un chisqueiro. Outras veces, as autoridades collen os incendiarios tras longas investigacións. Recabar as probas indiciarias suficientes para identificar os autores de provocar os incendios, poñer no conocemento de xuíces e fiscales, conxunto con forzos e corpo de seguridade, pois elaborar atestados máis sólidos, máis contundentes, para que o xuízo na instrucción teña suficientes pruebas para establecer o auto que leve a esa persoa, presunta autora dos incendios, a xuicio. Explicaba a Unidade de Investigación de Incendios na vaga de lumes do ano pasado. A ese punto chégase tras un proceso complexo e que desenvolven ao longo de meses, pero que adoita comezar mesmo antes da extinción. O lume, ao pasar por combustibles vegetais, deixan señales, deixan marcas. Nos facemos a lectura destas señales. Outro aspecto chave na loita contra o lume, a vixilancia para tratar de atallar as lapas canto antes de que se propaguen. Este verán Galicia conta con máis medios de vixilancia, como drons ou máis cámaras nos montes. Esa vixilancia acentúase cando o risco de incendios se eleva pola calor. E hoxe Galicia volve estar en alerta. O peor espérase na montaña de Ourense e no interior da provincia de Pontevedra. Nas Rías Baixas, tamén na Conca do Miño en Ourense e en Valdeorras, o nivel de alerta é laranxa. E no suroeste da Coruña e na Bacía do Miño en Pontevedra, a alerta é amarela. Con este panorama, extrémanse, como digo, a precaución para evitar os efectos tamén na saúde, Alberto. Ainda deben extremar máis esta precaución os maiores de 65, debemos extremar tamén cos menores dun ano e con todas aquelas persoas que teñan algún tipo de patoloxía, como poden ser as cardiovasculares, pulmonares ou diabéticas. Para saber se nos últimos días houbo moitas incidencias e que recomendacións debemos ter de cara a este verán, estamos ca responsable de urxencias do Complexo Hospitalario de Ourense, Beatriz Martínez. Non sei se tiveron moitas incidencias. Buenas, tuvimos una incidencia este sábado en un chico menor de 16 años, pero no hubo muchos golpes de calor. Lo que hay que tener cuidado es protegerse bien, no salir de 12 a 6 de la tarde, no hacer ejercicio físico en esas horas y evitar zonas donde no haya sombras, donde no haya ventilación adecuada y sobre todo no dejar ni a niños, ni a menores, ni a gente mayor en coches, aunque sean 10 o 15 minutos. Beber muchísima agua, hidratarse y evitar la exposición solar lo más posible. A maiores destas recomendacións sanitarias que vimos de escoitar por parte da responsable de urxencias do Complexo Hospitalario de Ourense, tamén dende a Secretaría Xeral do Deporte recomendan non practicar actividade deportiva entre as 11 da mañá e as 5 da tarde. Todo isto debido ás temperaturas extremas que temos hoxe na provincia de Ourense, especialmente esa alerta vermella en 19 concellos da alta montaña. A calor aperta tamén na costa, vemos imaxes de Baiona onde teñen un día solleiro cos termómetros que poden superar os 30 graus, así que os mellores sitios para aguantar estas horas son a auga do mar ou directamente colocarnos á sombra. Máis calor aínda no interior, en Ourense, ningunha soa nube no ceo, por exemplo, da cidade das Burgas. Os termómetros aquí poden chegar aos 40 graus. Lembren que estas cámaras e moitas máis as poden consultar
consultar en calquera momento en directo en G24.gal. Hai alerta vermella, especialmente nas nosas empresas. O tecido empresarial resíntese, en concreto en Curtis, pola escaseza de auga. A situación é especialmente complexa na planta láctea de Inlead. Víronse obrigados a activar un plan de emerxencia con camións cisternas. Son as imaxes que mellor resumen a crise. Unha procesión de ata 70 camións cisterna ao día bloquea os accesos á maior planta láctea de Curtis. Estamos ante unha situación bastante crítica. Inlead necesita auga desesperadamente para non conxelar o procesado d'1 millón de litros diarios, un sobrecusto logístico para evitar un peche. No podemos tener falta de agua. Sin agua no podemos procesar la leche y es muy difícil. O problema é que esta factoría non está soa. O polígono de Teixeiro devora case 6 millóns de litros de agua ao día, unha demanda xigantesca liderada pola propia Inlead, pero compartida con outros xigantes enerxéticos como Bioetanol Galicia e a planta de biomasa de Grinalia. Creemos que con esta solución temporaria que tenemos de traer cisternas con un gran costo económico es viable, mientras que el resto de las industrias estén limitadas en su consumo y que no consuman más de lo que vierten. Si no, esto se acaba para todos. A empresa pode ter a garantía de que estamos actuando con responsabilidade, vamos a actuar con responsabilidade. Diante deste escenario, a paciencia institucional esgotouse. E aquel que non se ateña ao ditado no bando, tirón de orellas e medidas. O Concello de Curtis exixe responsabilidade inmediata e ameaza con mandura. Aplicará restriccións severas se as industrias non moderan os seus contadores. Non podemos tolerar un mal uso da agua nin os malos comportamentos. Aí vamos a ser tremendamente rigurosos e estritos. A orixe deste labirinto está xusto aquí, nun río Mandeo baixo mínimos pola falta de choivas. Mentres a auga non volva aos niveis normais, o motor lácteo da zona seguirá dependendo deste acueduto sobre rodas. No que vai de ano, 42 persoas morreron en Galicia afogadas. Son 8 máis que en 2025. Os datos son preocupantes e obrigan a extremar as precaucións na auga, sobre todo iría con nenos e con persoas maiores. Si, é o perfil que máis se repite, o dun home de avanzada idade que ten algunha indisposición na auga, e tamén repunta o de menores que nun descuido perden a vida no mar. Por iso, dende a Federación de Socorrismo non se cansan de repetir que non subestimemos os riscos que ten a auga, que prestemos moita atención ás recomendacións de seguridade, xa que neste mes de xullo xa morreu máis xente afogada que en accidentes de tráfico. Con tanta calor todos queremos meter o corpo a remollo, pero sempre con precaución, xa que a auga pode ser unha trampa mortal pros que arriscan demasiado. Si a xente, eu vexo que moitas veces entramos en sitios que non conocemos. Luego que estoy siempre pendiente, digamos, del color de las banderas y también, digamos, si conoces un poco las playas, también un poco de las corrientes que puede haber. Sí, porque el agua, pues, a veces es engañosa, sí. Eu vexo por aí en algúns sitios saltando das rocas e sí que son uns descerebrados. Galicia acumula 42 mortos en praias, piscinas e ríos este ano. En toda España van 308. Preocupa especialmente a repunta de vítimas infantís. Por iso é moi importante non sacarlle os ollos de encima, porque en pouco tempo, un despiste de nada, o neno pode afogar, eso, cae boca abaixo, non ten mobilidade, non se pode levantar, ninguén o ve, e un palmo de auga é suficiente para ter o problema de afogamento. Descoidos cos pequenos, indisposición entre os maiores ou imprudencias están detrás da maioría dos afogamentos. Unha bandeira vermella no mar é como un sinal de stop na estrada, pero algúns fan caso omiso. Un problema que temos dende moitos anos, nós non temos autoridade, é dicir, nós non vamos multar, por iso, bueno, os adolescentes, ou incluso a xente maior tamén, bueno, pois non fan caso aos socorristas. A falta de conciencia únese a dificultade para atopar socorristas en Galicia. A formación é moi exixente, pero a tempada de traballo moi curta, así que dende a Federación piden ampliala. Que esta temporada hai que ampliala a 1 de xuño e 30 de setembro. Cada vez temos máis ondas de calor, cada vez temos máis verano, máis turistas e necesitamos que haxa profesionais. O mellor consello é seguir as advertencias destes profesionais e, se non os hai, compre tirar de sentido común para que un refrescante baño non remate en traxedia. Cando recibín a primeira noticia de que lle baixaron a sedación
e que conocía a familia, que movía, lle mandaban órdenes pequenas como move a man direita ou a man izquierda e respondía. Eso foi moi emocionante, moi emocionante. Ese é o relato deste veciño de Malpica que coa súa rápida actuación conseguiu salvar a vida dunha muller que sufriu unha parada cardiorrespiratoria en plena rúa. Sucedeu nesta rúa de Malpica unha muller de 45 anos camiñaba cunha amiga cando sufriu unha indisposición e caeu desplomada. Botamos unha man que a miña amiga se acaba de desmayar e tal, pensamos que respiraba e a puxamos de lado porque é o protocolo de posición lateral de seguridade e xa estaba o teléfono co 061 pero ao inspeccionar máis de cerca xa vimos que non. Si respiraba era moi débil, empezaron a poñerse un pouco morados os labios. Deron aviso ao 061 e de inmediato iniciaron a manobra de reanimación cardiopulmonar. Ao lugar chegou tamén Diego, un policía local de Malpica que achegou un desfibrilador para asistir a muller ata que puideron chegar os medios de urxencias. E a rapaza estaba alucinante, porque a verdade que estaba moi... Foi unha parada moi larga, tardaron moito en recuperala, quero dicir, desde que se desmayou e empezamos nós hasta que o cero lle recuperou o pulso, eso pasou máis dunha hora, Eu non as tiña todas comigo, non. Agora a muller recupérase no hospital grazas a un traballo desenvolvido en equipo. Os heróis, deste caso con final feliz, non deixan de insistir nunha mensaxe. Si antes dos 4 ou 5 minutos alguén está facendo eso, se salvarían un montón de vidas. E pode ser un familiar teu, unha persona na calle, como me pasou a mí. Este foi o meu primeiro RCP, está ao alcance de calquera. Un pequeno xesto que pode salvar unha vida. Cada vez temos máis mosquito tigre en Galicia. O último exemplar detectaron en Soutomaior, pero onde máis hai é no Morrazo. Se teñen dúbidas de se están ante unha picadura del ou non, temos unha aplicación, Mosquito Alert, coa que podemos facerlle unha foto ao insecto e verificar se é desa especie. Detectáronse principalmente en Moaña, pero tamén en Mos, Vigo, Porriño, Cangas e Soutomaior. As súas vítimas confirman o doloroso das picaduras deste mosquito tigre. Y hacen unas picaduras tremendas, con unas marcas tremendas. Son así grandes, son como picazos así grandes, gordos, molestan un montón. En todo caso, este ano a súa incidencia con respecto a outros veráns é menor. A abundancia é baixa este ano polas altas temperaturas e pola falta de choiva, fai que non haya moita abundancia de mosquito tigre. Pero para que non se reproduzan é fundamental non poñerlle fácil a cría ao mosquito tigre que necesita moi pouca auga estancada para desovar. Por exemplo, nun prato dun testo, nun bebedoiro de mascotas ou nun floreiro. O máis importante é iso, non estar atentos para evitar que poida crecer, sobre todo nas casas, nas nosas casas, evitar que haya recipientes ao exterior que poidan ser un foco de cría. En caso de detectar a súa presenza, hai unha aplicación, Mosquito Alert, coa que podemos facerlle unha foto ao insecto e verificar a súa identificación e localización e controlar así a expansión destes mosquitos invasores. E entre os vechos típicos do verán están tamén as carrachas, e con estas hai que ter moito coidado porque transmiten moitas enfermidades. O fundamental é acudir ao médico e non optar por remedios caseiros. Se podemos ir a un punto dos Sergas, pois sería fantástico, non? Esa sería a única forma de retirar as carrachas, nada de todo isto de botarlles aceite, que estamos todos moi acostumados ao hilo, pero é totalmente contraproducente, porque o que facemos é que a carracha, lóxicamente, acaba soltándose, pero o que fai é que deféndese e inocula de vez todos esos patóxenos que a nosotros nos interesa. Os técnicos da demarcación de costas buscanlle unha solución definitiva á lagoa de Baldaio, en Carballo. Estaba conectada co mar, pero a area cubriu esa saída. As máquinas desprazadas á zona pola Xunta reabriron a canle de desaugue, pero, Mariola, a forza do mar volveu pechala.
Si as mareas vivas dos últimos días volveron pechar esa canle de conexión entre a Lagoa de Baldaio e o mar tan só un día despois de que se realizaran os traballos de urxencia. Por iso foi necesario volver reabrir facendo unha actuación con máis profundidade para evitar que a canle se volva pechar. Aquí na Lagoa de Baldaio continúan as máquinas por si fora necesario que volveran a actuar. Mentres, a demarcación de costas busca unha solución definitiva. Está elaborando un estudo hidrolóxico coa situación da lagoa e coa dinámica das mareas para que esa canle se poida manter definitivamente aberta. Pero esa solución definitiva non chegará antes de 6 meses. O PPDG insiste e rexeita a proposta de financiamento autonómico do Goberno central. Os populares din que os galegos perderían case 1.000 millóns de euros e que isto suporía menos recursos para os servizos públicos. De aprobarse a proposta do Goberno de Pedro Sánchez, Galicia afrontaría o peor financiamento de toda a súa historia. Trátase dunha proposta profundamente inxusta, arbitraria e insolidaria. E iso non é fortalecer o Estado das autonomías, iso é crear comunidades de primeira e comunidades de segunda categoría. Son Noa García e durante o curso estudo en Ourense, paso xa para o 4º ano e durante o verán traballo todo o verán en campamentos. Traballo e estudo durante todo o ano, sí, porque collín os estudos a distancia para poder traballar, para poder compaginar traballo e estudos. Estes xa non son exemplos illados, cada vez son máis os que forman parte da xeración Sisi, un termo acuñado para chamar aos mozos e mozas de entre 16 e 29 anos que estudan e traballan a un tempo. Algúns fano durante todo o ano, acabamos de escoitalo, pero o máis habitual é que aproveiten durante as vacacións do verán. Medraron escoitando falar da mocidade que nin estuda nin traballa e elas son unha demostración de que non todo está perdido. Elas estudan e traballan. Hai quen ten sorte e atopa un posto en algo relacionado cos seus estudos. Non me coso non, porque eu estudo artes, pero, bueno, gustame moito os nenos e por iso decidín dedicarme a isto, pero no caso da maior parte dos meus compañeros sí que ten relación, xa sexa educación ou integración. Noa traballa con nenos nun campamento de verán. Icía, que estuda traducción e interpretación, faino nun comercio. Empecé en xullo e estou xullo e agosto. Porque en setembro toca volver ás aulas. O caso de Nerea é diferente. Ela estuda animación sociocultural e turismo e traballa durante todo o ano. Estou traballando aquí en Alcampo e despois tamén fago algúns eventos relacionados coa animación, de monitora, de animadora, de cuidadora. Todas elas forman parte da xeración Sisi. Teñen entre 16 e 29 anos e non perden o tempo. En España, 1 de cada 3 mozos e mozas traballa e estuda, unha cifra que se triplicou nesta última década. Traballar implica, pois, adquires coñecementos, coñeces xente, colles currículo. Os propios aforros para poder gastalo no que ti prefires e demais, darte algún capricho, eso, pois sí. Está moi ben. Traballar mentres estuda axuda a desenvolver competencias e habilidades sociais, unha experiencia que as empresas valoran. A hostalaría, o comercio e as actividades relacionadas co tempo libre son os sectores onde máis traballan. Iso sí, valoran xornadas que lles permitan seguir vivindo como que realmente son. Saes de traballar e tes toda a tarde para disfrutar, para ir á praia, para quedar cos amigos, para ir a un festival, para ir á piscina, incluso tes os findes se queres para facer un viaxe, unha escapada do fin de semana. Eu creo que se te organizas dá tempo todo, pero hai que tamén saber organizarse. Nas nosas vilas cada vez teñen máis protagonismo as prazas de abastos. A de Ribadavia vai mudar por completo, investiránse máis de 1,6 millóns de euros para modernizala e para aumentar a oferta de postos. Alejandro. Sí, unhas obras que lle darán un lavado de cara a este mercado de abastos daqui da vila de Ribadavia que se levarán a cabo entre o que queda de 2026 e tamén no vindeiro 2027. Entre outras cousas, permitirá modernizar as instalacións, mellorar a accesibilidade, a eficiencia, os servizos e o equipamento do mercado. Todo elo co obxectivo de reforzar a súa competitividade e atractivo como espazo de referencia para a veciñanza e tamén para o turismo e, por suposto, tamén para obter o selo de mercado excelente. Esta reforma integral, como ti ben indicabas, supurá un investimento de preto de 1,6 millóns de euros.
Un coche que estea unha hora ao sol pode chegar a acadar máis de 60 graus de temperatura. Isto fai que sexa moi recomendable ter coidado co que deixamos dentro do vehículo. Deixar dispositivos electrónicos, chisqueiros, medicamentos ou lentes de sol graduadas, por exemplo, pode acabar sendo un verdadeiro problema. Se quedan na zona do parabrisas de adiante, alcánzanse, claro, temperaturas moi altas. Entonces, claro, o que pode facer é que as baterías en sí, pois o rendimento baixe moito máis do normal, e a temperatura que alcanza co hielo dentro, pois, claro, é moi fácil que haxa un problema de soldadura e que sea unha reparación de placa ou irreparable. Irreparable pode chegar a ser o dano causado a un aparello con baterías de litio que deixemos a elevada temperatura dentro do coche. Tamén é importante non deixar medicamentos no interior do vehículo ao sol. Dentro do habitáculo a temperatura pode chegar a ser do dobre da que hai no ambiente. Cuidado en el caso de vacunas, insulinas, medicamentos que necesitan estar a una temperatura que en el caso en la farmacia esos medicamentos que requieren frío están en la nevera. Non teño no coche normalmente. Muchas gracias. La medicación, por ejemplo, la tengo en casa porque la tomo después de la cena o por la mañana en ayunas. A sombra non nos suelo poñer ao sol nin nada disso, claro, por suposto. Coa calor elevada, moitos medicamentos poden perder a súa eficacia. Lentes de sol ou graduadas tampouco é recomendable deixalas dentro do coche a calor, á vista. Poden deformarse e deteriorarse. A zona do panel de control na parte dianteira do vehículo é a que adoita acadar unha temperatura máis elevada cando deixamos o coche ao sol. A Junta de Andalucía píderlle reforzos ao Goberno Central para loitar contra o tráfico de drogas. Faino tras o falecemento de 3 persoas, entre elas un menor nun tiroteo que se producía a pasada noite en Illa Cristina, en Huelva. As primeiras hipóteses apuntan a que se trataría dun presunto axuste de contas entre clans de narcotráfico por outro asasinato que se producía na capital da provincia no ano 2024. Agora, a Garda Civil investiga os feitos para dar cos 2 culpables que fuxiron. E o Goberno de Ceuta vai acudir á Xustiza se o Executivo Central segue sen actuar ante a crise migratoria. Pedro Sánchez mantiña esta mañá unha reunión telemática con algúns dos seus ministros porque quere ter todos os datos sobre a situación real que se vive na cidade autónoma. Enfrontamento entre o Goberno Central e o de Ceuta a conta da crise migratoria. O Executivo de Pedro Sánchez acusa o ceutí de non habilitar os espazos suficientes para albergar os centos de inmigrantes que seguen espallados pola cidade autónoma dende a entrada masiva de máis de 70.000 a finais de xullo. O presidente do Goberno mantivo esta mañá unha reunión telemática con algúns dos seus ministros dende a súa residencia vacacional da Mareta, en Lanzarote, para analizar a situación. Entre eles, a responsable de Migracións, Elma Saiz, que hoxe foi apupada durante a súa visita a Ceuta. Que se vayan a las barriadas y que se vayan a los montes y que vean lo que hay allí. Pero esta es mi tierra, yo me he criado aquí y voy a luchar por ella. Dende alí, a ministra defendeu a actuación do goberno do que forma parte. Algunos han intentado aprovechar esta situación extraordinaria para introducir discursos de odio, para inocular miedo, con una pretensión clara, que la respuesta a esta situación extraordinaria no fuera desde el marco de la legalidad. Pero o presidente de Ceuta insiste en denunciar a pasividade do Executivo de Sánchez e advirte que acudirá á Xustiza se a situación non cambia. Una ciudad que tiene en alto riesgo, cuestiones tan fundamentales como la seguridad ciudadana, como el normal funcionamiento de los servicios, como la convivencia, como la seguridad nacional. En 20 días, 5 chicas víctimas de violencia sexual. O PP rexistrou no Congreso unha iniciativa para axudar a que Ceuta regrese á normalidade. A poder circular libremente sin miedo. A poder circular las mujeres y las niñas sin tener que sufrir agresiones sexuales. A poder acceder a los servicios públicos en la devolución y el retorno de todas aquellas personas que todavía hoy siguen vagando por la ciudad. O ministro de Asuntos Exteriores decidiu non acudir esta mañá á comisión do Senado que convocaran os populares para abordar a crise migratoria na cidade autónoma.
Hoxe, 17 de agosto, cúmprense 9 anos dos atentados de Barcelona e Cambrils. A Praza de San Jaume da capital catalá acolleu esta mañá un acto institucional de homenaxe ás vítimas deste episodio de terrorismo xihadista que o verán de 2017 conmoveu a toda España. Foron 2 atropelos masivos nas ramblas barcelonesas e no paseo marítimo da localidade tarraconense que deixaron 16 mortos e decenas de feridos. Estas son as impactantes imaxes das riadas que houbo esta fin de semana na localidade berciana de Manzanedo de Valdueza. A tromba de auga e lodo provocou a morte de 2 mulleres nunha bodega que quedou anegada. Tamén quedaron feridas 5 persoas, entre elas un bebé de 3 meses e un neno de 4 anos. Hoxe celebraron un emotivo minuto de silencio en Ponferrada para recordar as vítimas desta traxedia. O Concello decretou 3 días de loito oficial. As chuvias caídas sobre a provincia de Huesca nas últimas horas alimentan as esperanzas de conter o avance do incendio das Peñas de Riglos que leva máis de 17.000 hectáreas arrasadas. Un militar da UME de 40 anos perdeu a vida nas últimas horas mentras participaba nos traballos de extinción. Soaban as campás esta mañá en Jaca en memoria de Javier García Sancho, membro da Unidade Militar de Emerxencias falecido nos labores de extinción do incendio de Riglos. Y ahora, como muestra de solidaridad, les voy a pedir un fuerte aplauso para todos los profesionales que están trabajando. Todo despois dunha noite en que as chuvias deron por fin un respiro. Por una parte vuelven a subir las temperaturas, baja la humedad, aunque mantenemos más humedad relativa gracias a las lluvias de ayer. Tenemos una pequeña ventaja que parece que la previsión nos da, que es una entrada de viento constante. O incendio de Las Peñas de Riglos leva calcinadas xa máis de 17.000 hectáreas. Os veciños das localidades para as que o lume aínda supón unha ameaza tamén fan todo o posible por poñer os seus fogares a salvo das lapas. Se están limpiando los alrededores del pueblo de brasas y ramas para evitar que entre el fuego hasta huye. Desbrozar, limpiar por si acaso viene el incendio, que ese es el objetivo. Mentres, en Niebla, na provincia de Huelva, un amplo dispositivo de emerxencias continúa traballando na extinción do maior incendio forestal na historia de Andalucía, máis de 33.000 hectáreas queimadas. Desde o domingo pola mañá a situación está, con todo, estabilizada. 4 persoas morreron nun accidente de tráfico moi grave en Zaragoza. Bateron frontalmente un coche máis un camión. Tamén hai un ferido grave ao que trasladaron en helicóptero ata o hospital. Tanto os 4 mortos como o ferido grave ían no coche. E hai novidades no caso de Daniel Sancho. O fillo do actor Rodolfo Sancho está condenado a cadena perpetua por matar e despezar a Edwin Arrieta, pero recorreu a sentenza. Pois ben, o Tribunal de Tailandia xa ten resposta a ese recurso. Agora ten que fixar unha data para facelo público. Será entón cando saibamos se Daniel Sancho segue condenado a cadea perpetua ou se lle rebaixan a pena, tal e como pide a súa defensa. Esta rebaixa sería fundamental para que puidera pedir o indulto ou para cumprir a súa condena aquí, en España. Galicia estase a converter nun destino turístico moi demandado, tanto que cada vez son máis os rostros coñecidos que elixen a nosa comunidade para descansar, actores, modelos ou o seleccionador nacional, Luis de la Fuente, que se achegou ata a Costa da Morte esta fin de semana. Tras gañar o Mundial de Fútbol, o seleccionador nacional Luis de la Fuente elixiu Fisterra e a zona da Costa da Morte para pasar o seu descanso de vacacións nesta fin de semana de agosto. O que nos decía que quería vir a Fisterra porque o seu pai era mariño. Pasaba por aquí polo faro de Fisterra, polo cabo de Fisterra moitas veces, ele non había estado, bueno, pues, estuvo o seu momento aí de soledad mirando o faro de noite, mirando o mar. A intención dele é volver no inverno. Volverá a un destino turístico que non pasa desapercibido entre aqueles rostros coñecidos que utilizan as súas redes sociais para promover os encantos da nosa comunidade. Esther Expósito deixouse ver por Lugo, concretamente por Viveiro, de onde a súa nai é orixinaria. Neste caso, resaltando a natureza tan característica dunha zona que mesmo cos ceos grises gusta aos visitantes por tratarse de todo un refuxio climático.
Aquí ao final estamos nunha temperatura máis cómoda, hai sitios onde te podes escapar, irte a unha playa, estar ti casi solo. Moitos me dicían, pero si voy a la playa e non tengo que coger sitio ni nada, e podo pasear e estar yo solo, sin nadie que me saque fotos, sin nada. A marca Galicia Calidade tamén destina eso, e o que fai é que trae xente de todo tipo para poder estar cómodos. A película do momento, Odisea, de Christopher Nolan, espertou todo tipo de opinións, pero que é innegable é a boa acollida que está a ter este filme nos despachos de billetes dos cines. Ás veces un bo libro inspira unha boa película, pero outras é o filme o que tira de nós para ir á librería, e ese clásico está en boca de todos. A influencia da película, Laura, fixo que moitos acudisen mercar o libro. Si obras como Odisea forman parte da literatura e do imaxinario colectivo. Imos ver se esa adaptación cinematográfica tivo algo que ver nas vendas, e para iso acompáñanos Jacobo Ucha, libreiro en Follas Novas. Como estades a vivir o día a día aquí? Pois, bueno, con respecto a Odisea, a verdade é que é un libro que nos piden continuamente, non? Nos levamos toda a vida vendendo aquí na sección de clásicos este libro, pero sempre que hai unha peli, pois sempre hai un repunte, non? Pasou tamén con Cumbres Borrascosas este mismo ano. E, bueno, nós temos distintas edicións, como, digamos, para todos os públicos. Temos deste edicións un poquinho máis clásicas, pois estudantes de clásicas sempre leron este libro, como esta edición de Gredos ou de Alianza, ou edicións adaptadas, incluso ilustradas, que para calquer tipo de lector, non? Para lectores máis juveniles, para todos os públicos, digamos, que temos algún formato disponible. Pois grazas, en todo caso, é un privilexio asistir aos clásicos para mergullarnos nesas historias tan fascinantes. Non é habitual que conceda entrevistas, pero Marta Ortega acaba de dar unha para a revista máis prestixiosa do mundo da moda, Vogue. A entrevista publicarase no número que sae mañá á venda, e nela a presidenta de Inditex reflexiona sobre o presente e o futuro do xigante da moda. E ollo para as próximas horas que aperta a calor, sobre todo no sur de Galicia. Fíxense, boa parte do sur da comunidade en aviso por mor desas altas temperaturas. É certo que refresca no norte, mesmo hai risco de algunha poalla. Xo viron pola mañá na zona do Xistral, temperaturas extremas. Fíxense que podemos chegar aos 40 graus en Ourense, e para mañá aínda, sí, hai que dicir, empeora o panorama, porque teremos que falar de risco de nivel máximo, de nivel vermello. Como sempre, despois dos deportes, contámoslo todo. En Panamá levan décadas tentando recuperar a tartaruga laúde, da que quedaban moi pouquiños exemplares. Despois de tantos anos de esforzo, teñen os primeiros resultados, atoparon os primeiros niños desta especie pola area cara ao mar. Xa puidemos ver as pequenas tartarugas. Con estas tenras imaxes despedimos o telexornal. Vémonos mañá, pasen boa tarde.